Hola María, moi Hola boas. Marina. Temos un libro contundente, non de bastante, vamos a decir a Pois xente, que xa nos dis que son moitas moitas páxinas e non o vamos ler, No, o pero que ten pasa unha que, razón de claro, a ser. ver, os libros de historia, e sobre todo se abranguen tanto tempo como este, mira, Camilo Nogueira acaba de sacar agora do Prelo, pois, Unha nación no mundo, a razón resistente de 1480 a 1210. Do autor, Camilo Nogueira, pouco temos que decir, porque creo que Soy sobradamente coñecido, coñecido non? político, intelectual, Miñeiro, ingeniero, economista. economista. Bueno, pois neste libro que fai divide principalmente en dúas partes. Unha que é anterior a 1810, que el titula Galicia no absolutismo, e a posterior entre o 1810 e o 2010, que é a nación política contemporánea. Entón, para o autor, Galicia, a pesar de que foi moitas veces sometida de distintos xeitos en distintas épocas, foi capaz sempre de levantarse, digamos. Gracias, pois, á súa personalidade diferenciada, aos seus recursos vitais, foi capaz de cada vez que, como é, cada vez que os tiraban, volver a levantarse, non? Entón, pasou, pois, por emigración, pasou por, bueno, por épocas nas que era Moi difícil, difíciles non? Pero el economicamente, que considera que si conseguimos superar e o problema sobrevivir de des demografía que que temos, temos, claro, cada vez claro. somos menos os galegos e cada vez somos máis maiores. Efectivamente, pois bueno, que polo resto somos capaces de resistir, non? A razón resistente. É diferenciada, é dicir, que diferenciámonos de outras zonas de España e de outros sitios do mundo, vale. Quizás sexa tamén por ter un idioma, unhas Sí, unha costumes, cultura, todo estar distinto, nesta efectivamente. esquiniña tan occidental do mapa de Europa, que tamén nos dá Por eso, por unhas moitos motivos, pero características bueno, esas especiais. nosas personalidades, todo un pouco. Bueno, pois entón vamos a recomendala, xa sabemos, xa non falamos de que diste de Camilo Nogueira, porque creo que xa todo o mundo o coñece, sobradamente un personaxe que é da política, en Galicia e que de moitos anos na primeira liña na política en Galicia. Entón, para coñecer mellor Mellor, a nosa comunidade, non deixen de ler este libro de historia.